Parece capacitado para loitar por subir de categoría. Sí, además creo que se lleve cada día máis firme, máis seguro, demostrando para min esa superioridade de calidade que ten respecto aos outros equipos. A verdade é que vai a rematar esta primeira volta para min merecidamente moi arriba. E con Manu Barreiro en estado de gracia nas últimas xornadas, aquí marcaba ese primeiro tanto no minuto 9. Todo un killer, Manu. Sí, para mí é un xogador de superior categoría. Pois aí estaba, facendo ese tanto ante o filial sportinguista, un filial que non se rendeu e que conseguiría empatar no minuto 72 nesta xogada. Non está moi ben a defensa, e Vera marcaba. Cal foi a chave? Que o Racing non tardou ningún minuto en volver a adiantarse no marcador, e atención ao golazo de Manu Barreiro para poñer ese 2-1. 9 goles para él na temporada, nada máis sacar de centro logo do tanto do empate, facía iso. Vaya día que levamos de remates de chilena en posturas estranas, acrobáticas. É máis difícil este que o de Diego Costa. A min en Mira certos onde acolle, Sí, sí. En certos aspectos, en certos movimentos, lémbrame moito a Ibrahimovic. Pois aí está Manu Barreiro con eses 9 goles, lembrándolle a Ibrahimovic a Luis Timiraos, dándolle o triunfo ao seu equipo, triunfo que completaba despois Rubén Comesaña. Pois con todo e con iso, Manu Barreiro non estaba satisfeito ao final do partido. Que sufrimos, sobre todo na primeira parte, un pouco hasta que metimos ese gol, que creo que hasta foi inmerecido porque non estábamos facendo o noso fútbol na casa e bueno, o mellor de todo creo que foi o resultado, porque hoxe creo que non nos encontramos a nosa identidade, sobre todo na casa.